Xosé Artiaga regresou a Chantada co gallo do encontro cultural que este sábado se viviu no Pazo de Sabadelle. Profesor Noyer Lama das Quendas durante unha etapa da súa vida e artista mindoniense, o pintor levou á parroquia chantadina a apertura do proxecto itinerante Aninart, da fundación que leva o seu nome e que persegue mellorar a vida das persoas a través da arte. Para min supón pues, un regreso, ¿no? Digamos, no tempo a unhos anos vividos aquí, que foron que, posiblemente, como dixen antes, os tres mellores anos da miña vida. A fundación está é de cultura, eleva, pois eso, trata de mellorar a calidad da vida das persoas a través da cultura e do arte, pero ademais ten un programa de axuda ao medio ambiente, que é o programa AN, de axuda aos animais necesitados, non? Para acadar este obxectivo, a exposición recompila obras doadas por artistas e coleccionistas para ser poxadas e recadar fondos destinados a amparar a animais que precisan asistencia. Este entorno é especial, este é un entorno onde eu xa conocía, porque Xosé Figueroa, conocímonos fai 30 e tantos anos, cando tú era Chantada, entón xa conocía o PAFO, o espacio este, non? Entón, cando me propuxo facer aquí algo isto, esta colaboración, eu basta xa que seña xa de Chantada como pa, evidentemente, calquer persona, cando vivía, estaba en Madrid, calquer persona que viña e que me chamaba que era de Chantada, pa mí era algo especial, non? Porque quixoseme moito, eu tuve a ocasión tamén de querer a moitísima xente aquí en Chantada. E o espacio é un espacio moi, moi agradecido, porque é un espacio onde a obra pode interactuar perfectamente xa co propio mobiliario, coa propia arquitectura, non? Que este é un pazo que non é nada común atopar un pazo con esta especie así de como corrala, como galería, onde se poden ver de distintos planos esa obra, non? Que está exposta ahora mismo, non? Eu entendi naquele momento que había que salir de Galicia, por iso pedín o traslado a Madrid. Despois tuve casi 30 anos en Madrid. Ali desarrollei unha carreira que está aí, o currículo está aí, que se pode ver na página. Creo que cumprín uns hitos importantes dentro do panorama artístico a nivel nacional. E agora mesmo estou moi ocupado co tema da fundación, do programa AN, de sacar adiante esos animais para acompañalos no que eu poida facer, e compaxinarei precisamente a carreira artística co que o programa este. O que si vou deixar é o que a enseñanza deixo este ano, porque non podo atender a todo. Esta mostra viaxará dende Sabadelle, onde permanecerá durante os meses de xuño, xullo e agosto, a outras localidades galegas.